Nos meus primeiros anos viña José Mariano Quindós y Tejada, sexto marqués de San Sadurniño, de ser nomeado portavoz e xefe da casa da súa Alteza Real, a infanta Dona Cristina, alcumada polo pobo a infanta Boba. Eu tiña apellido. Era de Ferrado. Así chamaban as que éramos visitadas por un veciño que adoitaban non ter títulos, mas sin noción básicas de lectura, escritura e matemáticas. As crianzas adoitaban vir no inverno, cando o traballo no campo era menos intenso. E sei que o meu apellido era polo método de pago que usaban os parroquianos. O resto do ano, o meu fogar na casa de José López, hoxe casa de Senén, na Dulpilleira, aproveitábase para outras funcións que non eran o ensino. No ano que naceu Serafín Castrillón, o anarquista de Damas en Cuba, fun vivir a un lugar de Sabán, nunha casiña xa desaparecida, que había preto do actual cruce, que perteneceu a Antonio Pouce. Ali botei 19 anos, no que coñecín a 10 persoas que loitaron para ensinar a rapazada de Santa María del Monte. O mesmo ano que lle queimaron parte da fraga á señora marquesa, trasladeime a Ardariz, un dos 3 núcleos que por entón tiña máis poboación. Os outros 2 eran Castrelo e Alobeira. Por aquel entón vivía na casa de Antonio Rodríguez e viñan á escola preto de 65 crianzas. Que barullo! E que vistas! O país revolto polo golpe de estado de Primo de Rivera que provocaba no concello unha mudanza no grupo de goberno. Unha morea de persoas da parroquia fixéronme un novo fogar na Dulpilleira. E ali foi que vin medrar a moita rapazada. Xa andaban a veciñanza por riba das 600 persoas. Tempo despois, o concello, co seu alcalde Avelino López á cabeza, acordou a necesidade da construción dun novo edificio para min. Volvería a levar apellido moitos anos despois. Desta era unitaria. Este mesmo ano nacía o Cinema Sonoro en Nova York, coa proxección do cantante de jazz. Vendo a veciñanza que era preciso ter contento ao mestre Don Ramiro e a súa familia, fixéronlle unha casa xusto en fronte de onde eu vivía por entón, e que anos máis tarde, pola necesidade de crear outro fogar a maiores para min, arrendaría. Foi o mesmo ano no que cesaban as proxeccións no Salón Tampico, ou como lle chamaban as crianzas, o Cine de Perfecto, o que foi o primeiro cinema do concello. Desta volta apellidaríame de nenos. Neses 2 fogares viviría ata que, 2 anos despois que Carballo Calero publicara a súa peza teatral A farsa das zocas, o pobre de Don Ramiro faleceu, suceso polo que me trasladaron á Esperanza, á casa de Jesús. 2 anos despois, onde quedaría ata que nomearon a Fraga ministro de Información e Turismo. ¿Quiere usted hacer el puñetero favor de largarse de aquí? Regresei a un novo local construído na Dulpilleira, en terreno municipal, cunha nova mudanza de apellido. Agora era de nenas, pasaba pola Esperanza, cando de nenos, e cando era de nenas pola Dulpilleira. Estaba comenzando a facer un lío. Se chegara o tren de Vía Estreita a San Sadurniño. Había pouco máis dunha década, cando a finais de 1973, en plena crise do petróleo, abandonei definitivamente a parroquia de Santa María del Monte para vivir ata a actualidade no centro de San Sadurniño. O que me deparará o futuro non o sabe ninguén, mas escola nacín, escola morreré.